A Consellería do Mar destaca o plan de 22,7 millóns de euros para recuperar os bancos marisqueiros tras o inverno. Villaverde sostén que as propias confrarías son as mellores para definir os traballos precisos para restablecer a produtividade. O sector marisqueiro da comarca e de Galicia está rodeado de incertezas. A gadea de temporais que azoutaron a costa a comezos de ano deixou unha elevada mortaldade do marisco, o que pon en xaque o futuro de miles de profesionais. A Consellería do Mar aprobou un plan de 22,7 millóns de euros para intentar recuperar a produtividade dos bancos marisqueiros, sobre o que afondou a titular do departamento, Marta Villaverde. En xaneiro e en febreiro pois choveron máis de 45 días seguidos, hubo unha forte baixada de salinidade nas rías. Os moluscos bivalvos necesitan entre 30 e 35 gramos por litro para poder ser viables durante esos períodos de precipitacións intensas. A salinidade baixou por debaixo de 5 durante varios días consecutivos, incluso acadou o valor de 0 gramos por litro. Isto é mortal para os moluscos bivalvos e compromete moitísimo a súa viabilidade nos bancos. Antes de que terminara de chover, dende a Xunta xa diseñamos un plan para poder baixar á playa e poder facer dun xeito ordenado, dun xeito totalmente coordinado coas cofradías, cos técnicos das cofradías, unha mostraxe para avaliar o estado dos bancos marisqueiros. Cando cesaron as precipitacións, persoal das confrarías e biólogos da Consellería recadaron datos nun tempo récord para coñecer a súa realidade. Non sei, por parte das asistencias técnicas das cofradías, unha evaluación detectamos aqueles bancos marisqueiros que teñen unha afectación moderada ou severa que comprometerán a súa productividade de cara á futura campaña. Para poder dar cobertura e axudar as propias cofradías á recuperación dos bancos, eles nos teñen que presentar un plan específico para as tarefas que son precisas para esa recuperación. Nadie mellor que as propias cofradías, nadie mellor que elas que son as titulares dos seus bancos marisqueiros, coñecen mellor os seus bancos e poden diseñar ese programa específico para poder recuperalos. A nosa misión é darlle ese apoio económico, colaborar con eles para que teñan o preciso para esa recuperación. Neste sentido, a Consellería elaborou uns convenios de colaboración aos que se destinarán 22,7 millóns de euros. E o núcleo máis importante desos convenios de colaboración son os traballos que hai que realizar neses bancos. Neses bancos hai que baixar a traballar, fai falta, como non, a cooperación do sector, fai falta ese compromiso que está demostrando ahora mesmo o Goberno galego aportando este investimento, fai falta tamén o compromiso que estamos seguros que vai estar á altura do propio sector para baixar a traballar, para baixar a realizar esas tarefas necesarias para a recuperación. Para estes convenios, que como che digo son 19,2 millóns de euros, o máis importante, o grosso é eses traballos por parte das persoas mariscadoras. Creemos que desta xeito podemos favorecer que baixen a traballar, favorecer, apoialos económicamente para realizar eses traballos. Outra partida destinarase á compra de semente e doutros suministros precisos para a recuperación dos bancos. Os convenios contemplan tamén outro tipo de traballos que os profesionais non van a poder realizar, como arados mecánicos, como algún tipo de traballos específicos que necesite depósitos de áridos, non sei, hai moitos traballos que son precisos e que a figura do convenio o que intente dar cobertura económica a todo o que a cofradía precise para poder recuperar os bancos marisqueiros. A parte dos convenios, tamén hai outras partidas, 1,5 millón para comprar outro tipo de sementes para a repoboación. E despois tamén están outros 2 millóns de euros que son para reforzar unha encomenda que temos con SEAGA, un reforzo dos temas sobre todo encamiñado á recuperación e os traballos que temos que realizar dende a Consellería para recuperar tamén as zonas de libre marisqueo. A Consellería do Mar apuntou que os convenios permiten dar soporte e atender os traballos de recuperación que desenvolverán os profesionais. Tamén recibirán unha compensación económica ás confrarías afectadas para coordinar estes labores.